pouco espallado pola xeografía galega ata agora. Sen embargo, os concellos volcanse a facer probas desta categoría nos campeonatos para valedeiras puntuales para o campeonato galego. E aí ese auxe que, como dicíamos antes, está a coller na nosa comunidade. Julio Meixoeiro, da escudería Mosteiro, Celso Míguez Pereira, o pontevedrés Celso Míguez Pereira, o dorsal número 8, é o que ven aí nesas evolucións. Agora Mónica Castro volvía ás pantallas e xa de novo Celso Míguez Pereira. Celso Míguez, que está de quinto no campeonato galego dos 80 centímetros cúbicos, con 5 resultados sumados e con 302 puntos. Un rapaz que pode entrar dentro dos prognósticos de máis futuro do karting galego, aínda que ata agora tivo mala sorte nas competicións anteriores. Un rapaz que se espera poida dar moito de sí. Pero de momento, como están a ver nestas imaxes, Mónica Castro segue sin posible rival nesta carreira, cando solamente restan 3 voltas para que a proba dos 80 centímetros cúbicos chegue ao seu final. A estradense Mónica Castro, que segue a lograr pilotos. Pode ser unha verdadeira dificultade para os organizadores da carreira, como decíamos Caldas, escudería Motor Caldas, o marcar as voltas finais, xa que mentras para Mónica vai quedando unha menos, para moitos dos seus compañeros aínda queda unha máis que para ela. Aí todo o paquete de competidores de Mónica, que a ti que se está de sacarle unha volta a maioría deles. Comenzamos o circuito de Pontecesures con 700 metros. Non é doado para que as máquinas saquen todo o seu rendimento, senón que máis ben é da habilidade de pilotos. As curvas que ten son bastante pechadas e os pilotos teñen que mostrar toda a súa habilidade. Última volta xa para os pilotos nesta carreira e Mónica Castro, que acaba de chegar vencedora, vela aí erguendo as mans, seguida do piloto dorsal número 8, Celso Míguez Pereira. Primeira a estradense Mónica Castro García do Seifo Competición e de segundo o pontevedrés Celso Míguez Pereira da escudería Celso Míguez Competición. A alegría de Mónica Castro por este triunfo no primeiro karting Concello de Pontecesures. A alegría da campeona dando a volta de felicitacións, mentres os seus compañeros van chegando á liña de meta, van cruzando a liña de meta. Vela aí a entrega da coroa de Loureiros como verdadeira campeona, verdadeira artífice desta proba, a Mónica Castro García. Segunda posición para Celso Míguez Pereira e de terceiro Cristóbal Serantes García, o dorsal número 4. A volta de campeona que corresponde a honra para Mónica Castro García. A recoller os aplausos dos numerosos afeccionados que están na beira rúa deste circuito de Pontecesures de uns 700 metros. Agora vaise proceder xa a instalación na grella de saída da seguinte carreira. Será a dos 100 centímetros cúbicos os junior. A volta
final de Mónica Castro García, que deste xeito pasa a primeira posición do campeonato galego, deixando atrás xa a Cristóbal Serantes. Agora será a proba dos 100 centímetros cúbicos júnior, que xa a organización está reclamando aos pilotos para que ocupen as súas posicións na grella de saída. Nesta proba dos 100 centímetros cúbicos júnior que se vai dar a saída, os pilotos inscritos xa están a ser reclamados pola organización para que ocupen as súas posicións, as posicións que conseguiron na grella de saída nas prefinais que se celebraron esta mañá. Tan pronto os afeccionados que veñen de saudar a Mónica deixen a pista libre, montarase a grella de saída con eses corredores que ven xa nas súas pantallas. Co dorsal número 1, Alberto Jesús Tombo González. Co número 3, José María Pérez Fontán, ámbolos da escudería Tombo de Vigo. Co 27, Jorge Varela Ledo, do Seijo Competición. Co dorsal 11, Diego Duro Agrafojo, do Seijo Competición, tamén de Caldas. Co 4, Ángel Duro Agrafojo, do Seijo Competición. E co 38, Pablo Míguez Pereira, da escudería Celso Míguez de Pontevedra. Co dorsal 6 estará Antonio Porto Varela. Pilotos xa xuntos cos seus mecánicos e os seus axudantes, preparando as súas máquinas para tomar a saída nesta carreira dos 100 centímetros cúbicos categoría júnior. Mecánicos xa dándolle os últimos retoques aos coches e preparando as máquinas para esta segunda proba do karting da primeira, o karting Concello de Pontecesures. A climatoloxía non está a axudar moito o desenvolvemento da proba, xa que o vento que está a soprar nestes momentos é bastante forte e non se descarta unha posibilidade dunha chuvia que desluciría dabondo esta importante carreira. Sétima proba puntuable para o Campeonato Galego da especialidade de karting. Nestes momentos o campeonato, a clasificación do Campeonato Galego, cando van gastadas 6 probas, é dicir, a sétima e esta do Concello de Pontecesures, queda encabezada por Alberto Jesús Tombo, da escudería Tombo, que con 6 resultados sumados leva 489 puntos. Un piloto que leva unha traxectoria moi boa, a máis de estar participando neste Campeonato Galego, está tamén participando no Campeonato de España. Un piloto que leva unha traxectoria que pode levar a altos postos entre a elite do karting, cando menos español. A segunda posición é para outro compañeiro de escudería, José Pérez, que leva en 6 resultados 438 puntos. Jorge Varela vai de terceiro e é da escudería Compostela con 380 puntos, tamén con 6 resultados. E xa detrás os irmáns Duro, Diego e Ángel do Seijo Competición, con 6 resultados sumados Diego e 5 Ángel, 268 puntos e 247 respectivamente. Xa os pilotos ocupando as súas posicións gañadas na prefinal, na grella de saída, e vais a dar a saída a volta de recoñecemento.
a saída a volta de recoñecemento que neste comezo leva unha trayectoria, un percorrido distinto. A saída dase aproveitando esa reta ata esta volta de recoñecemento na que despois, xa tan pronto pasen a liña de meta, teñen unha dura curva á esquerda. Os participantes aí teñen vostedes os que parten como favorito precisamente ese dorsal número 1 que xa encabeza a carreira nesta primeira, un trompo nesta curva, como dicíamos, nesa primeira curva xa bastante dura, na que os organizadores terán que erguer a bandeira amarela para indicar o perigo. Alberto Jesús Tombo González sen problema xa encabeza a proba, polo que xa prácticamente agás algunha inoportuna desgracia coa parte da carreira xa prácticamente se pode dar como gañador, xa que como dixamos, vela aí o accidente que se deu tan pronto se tomaba a saída. Un piloto que se vai de man e le toca a un compañeiro e se organiza ese lío entre eses 4 pilotos. Xa solucionado, a carreira continúa con Alberto Jesús Tombo González en primeira posición. Xa gastou en 2 voltas o piloto vigués, mentres que José María Pérez Fontán, o seu compañeiro de equipo, tamén outro piloto que apunta moi boas maneiras, moi bons modales, ten un futuro bastante esperanzador. Por aí o dorsal 27 Jorge Varela Levon. Pero a cabeza da clasificación que sigue comandada por Alberto Jesús Tombo González.